Punto terceiro, aprobación do Orzamento Xeral do Concello de Betanzos, exercicio 2017. Portavoz socialista, ten a palabra. Ben, como é sabido e como se figura na orde do día desta sesión plenaria, hoxe sometemos a aprobación os orzamentos municipais. Trátase dun proxecto económico obxectivo, solidario, realista e prudente, adaptado á realidade, tanto en ingresos como en gasto, e no que destaca, por encima de todo, o noso compromiso social. Un orzamento elaborado pensando nas necesidades dos veciños e veciñas, no que se garanten a prestación e a calidade dos servicios públicos, no que en xeral se manteñen e, en algúns casos, se aumentan o gasto social, no que se incluyen as actuacións en infraestructuras e equipamentos necesarios para mellorar o benestar dos cidadáns, tanto os que residen no centro urbano como os que residen na zona rural da nosa cidade. Un orzamento no que se consolida a estabilidade orzamentaria, reducindo a débeda ata niveis que ata fai poucos anos era impensable. En definitiva, presentamos un orzamento acordo coas nosas necesidades, acorde coa situación de Betanzos e co seu papel de cabeceira de comarca. Os esforzos económicos realizados por este goberno nos últimos anos de cara a reducir o endevedamento e de cara a tomar medidas de austeridade fan que o escenario orzamentario do ano 2017 sexa mellor que o do último documento aprobado. Entre outros aspectos, a reducción da débeda nos últimos 4 anos é dun 93%, pasando dos 3,7 millóns de euros do ano 2010 ata os 254.284 que recolle este orzamento. Froito disto, podemos dicir que este orzamento vai a subir con respecto ao anterior en unos 200.000 euros, un 2,22, alcanzando a cifra de 9.280.014,53 euros. Dicimos que é un documento prudente porque cumple co obxectivo de estabilidade orzamentaria, porque sitúa a nivel de débeda no 5,80%, moi por debaixo do 110 que permite a lei e debaixo do 12,82 no que se encontraba alá polo ano 2014. Ademais, no que se refire á carga financeira, daise unha baixada con respecto ao documento anterior de 56.000 euros, é dicir, un 20,93%. Estamos ante un documento solidario porque novamente se aposta por un aumento nas políticas sociais que moitas veces parecen que cuantitativamente non representan unha cantidade moi elevada, pero que cualitativamente van dirixidas ás persoas máis necesitadas, tendo partidas destinadas ao mantemento da axuda no fogar ou a transporte adaptado ou partidas dirixidas a persoas en risco de exclusión social. E terceiro e último, definir estes orzamentos como realistas porque tanto os ingresos como os gastos están recollidos en función dos datos das liquidacións obtidas de exercicios anteriores e das entregas a conta tanto da Xunta de Galicia como a previsión na participación dos tributos do Estado. Como decía con anterioridade, neste orzamento se reducen os recursos destinados ao pagamento de débeda pública nuns 56.000 euros respecto ao exercicio anterior. Aumentamos os gastos destinados aos servicios sociais municipais, aumentanse as economías dirixidas ás políticas educativas e culturais, aumentanse os recursos destinados ao turismo, ao comercio, ao desenvolvemento empresarial ou á protección do medio ambiente que, unidos ás bonificacións que este goberno foi establecendo ao largo dos últimos anos, contribuirán a mellorar as economías da nosa veciñanza, ademais de continuar co fomento do tecido asociativo municipal. Os investimentos que recolle este documento sitúanse en 1.121.000 euros, o que representa o 12,09% do gasto social, dos cales 414.500 euros son recursos propios do Concello. Si é certo que de forma inicial os investimentos recollidos son menores que no ano 2006 nun 200.000 euros, a pesar de que os recursos propios, que repito, se sitúan en máis de 400.000 euros, mantéñense con respecto ao ano anterior. Esta baixada inicial é motivada a que, como é sabido por todos, inicialmente o reparto provincial do POS-16 foi menor nuns 200.000 euros, pero como tamén é sabido por todos, logo do modificativo dos remanentes provinciais que acaba de inyectar este plan con 40 millóns de euros farán que o noso Concello reciba outros 400.000 euros a maiores. Polo tanto, os investimentos subirán de forma logo de entrar en vigor de ser o caso este orzamento. O investimento por habitante de 86,29 euros e a débeda por habitante a 31 de decembro será de 19,56 euros fronte aos 45 euros do exercicio anterior ou aos 238 euros nos que se encontraba no ano 2010. Falando dos ingresos, para calcular a previsión destes, para este exercicio se seguiron 3 premisas. A primeira foi a comparativa entre as previsións iniciais e os delitos liquidados no exercicio 2016. A segunda foi ter en conta os datos derivados dos padróns e dos ingresos elaborados no ano 2016 e no ano 2017, contando as altas previsibles nestes novos padróns. E a terceira e última premisa foron os datos achegados dende o Estado e a Xunta,
tanto nas entregas a conta como na participación de tributos do Estado. Destes cálculos se obtén unha previsión de ingresos, como citei anteriormente, de 9.280.014,53 euros. Se entramos xa máis polo miúdo nos ingresos, vemos que a recadación por impostos directos que recolle o imposto de bens inmobles, o imposto de actividades económicas ou de rodaxe, ascenden a 3.787.000 euros, o que supón o 40,81% deste orzamento, e iso aumenta con respecto ao exercicio anterior en 180.600 euros. A estimación de ingresos debidos a impostos indirectos é de 59.300 euros, é dicir, un 0,64% do total do orzamento. Prevense unhos ingresos de 967.000 euros por tasas, precios públicos e outros ingresos, o que supón o 10,43 destes, e neste capítulo se ten en conta as ampliacións das bonificacións establecidas en diversas ordenanzas e precios públicos ou as recadacións por sancións ou prema de xuros. Por transferencias correntes, as estimacións son as de ingresar 3.733.000 euros, un 40,23%, destacando neste capítulo a participación nos tributos do Estado, o Fondo de Cooperación Local e as transferencias da Comunidade Autónoma en materia de servicios sociais, educación ou emprego. A estimación dos ingresos patrimoniais derivados do alugueiro das vivendas do Grupo Martín Ballesteros, do canon das instalacións deportivas e das terrazas, ou ingreso pola cesión do uso do aparcadoiro a unha entidade comercial, ascenden a 10.700 euros. A recadación prevista por transferencias de capital é de 489.151 euros, que é o 5,27% do total do orzamento de ingresos que proveñen do Plan Provincial post-2017. Por activos financeiros se prevén ingresar 20.000 euros procedentes de anticipos ao persoal municipal e no capítulo 9 de pasivos financeiros tense conta o Plan Provincial por importe de 212.000 euros, supoñendo o 2,28% do orzamento que hoxe se presenta. Xa falando nos gastos, estes equivalen a 9.280.000 euros, 0,14,53, ou igual que os ingresos. Dentro do capítulo 1 de gastos de persoal, estes ascenden a 4.1.644,59 euros, é dicir, o 43,12% do total dos gastos, e neste apartado se consignan os créditos necesarios para facer fronte ao pago das nóminas do persoal laboral e o persoal funcionario que está ao seu servicio no Concello. Se recollen os créditos necesarios para as gratificacións por traballos realizados fora da xornada laboral, se consignan 25.000 euros para as axudas sociais e se incluyen as plazas resultantes da OPE 2014 da Policía Local a maiores de tamén dar cobertura orzamentaria para sustitucións e reforzos en función das necesidades dos servicios, sobre todo en persoal laboral, tanto en seguridade mediante auxiliares de policía local ou nos departamentos de limpeza, axuda a domicilio ou na escola infantil. Vai contabilizado o orzamento en base ao novo acordo regulatorio e ao novo convenio colectivo, como non podería ser de outra maneira logo da súa entrada en vigor no mes de abril, e a maiores no capítulo 5, aínda que non é o capítulo de persoal, é o capítulo de contingencias. Orzamentase 1% do orzamento destinado ao persoal para, no momento en que entre en vigor a Lei de Presupostos Xerais do Estado para o ano 2017, poder afrontar a suba do 1% de todo o persoal ao servicio desta administración de forma retroactiva. Dentro do capítulo segundo de gasto corrente se consigna un total de 3.377.000 euros, o que supón o 36,40% do total dos gastos. Dentro do gasto corrente, quero citar as seguintes economías. Se recollen varias partidas ampliables destinadas a actuacións subsidiarias no ámbito da seguridade, do urbanismo ou da conservación de edificios que, repito, permitirán que os orzamentos sexan máis dinámicos. Se consignan 21.500 euros para a mellora da sinalización horizontal nas rúas e vías de titularidade municipal. Se dota unha partida de 100.000 euros destinada á actualización do PEPOCH e á contratación da redacción do novo documento de Plan Xeral de Ordenación Municipal. Se incluye unha partida de 2.100 euros para elaborar o plan de actuación de emerxencias en caso de inundacións. Para levar a cabo melloras nas nosas rúas e virarrúas se incluye unha partida de 100.000 euros. No ámbito medioambiental se recolle unha partida de 50.000 euros para elaborar o estudio sobre a viabilidade da concesión do servicio de abastecemento e depuración de auga e unha partida de 25.000 euros para a eliminación de especies invasoras e continuar así os traballos xa iniciados. Para realizar traballos de mantemento en zonas axardinadas do municipio destinanse 80.000 euros e 60.000 euros para poda, rozas e conservación de zonas axardinadas no pasatempo. Para levar a cabo un programa de eliminación de vertedoiros de lixo dedícanse 10.000 euros.
Xa entrando no ámbito dos servicios sociais, este documento recolle as seguintes partidas para a atención da nosa veciñanza. 35.000 euros para o transporte adaptado e o transporte do programa de envellecemento activo, 4.000 euros para actividades de prevención de drogodependencia, 6.000 euros para medidas dirixidas á asistencia de persoas refugiadas ou 374.000 euros para axuda no fogar e programas sociais tales como políticas de igualdade, escolas de costas ou envellecemento activo. Para gastos educativos se consignan 40.000 euros para mantementos no Ceibales Villamarín, 53.240 euros para o comedor da Escola Infantil Municipal Santiago de la Fuente e 45.000 euros para o servicio de comedor e mañanceiros do Vales Villamarín, incrementando así en 35.000 euros os recursos dirixidos aos comedores municipais respecto ao ano 2016. Sobre este aspecto, quero incidir que no ano 2010 se gastaron 2.794 euros no comedor do colexio frente aos 100.000 euros que se orzamentan neste documento. Destínanse 75.000 euros para levar a cabo actividades e actuacións culturais e 40.000 euros para o Entroido e o Nadal. Con estas partidas pretendemos que Betanzos continúe a ser un referente cultural na nosa comarca. Dótanse con 200.000 euros a partida destinada ás festas patronais, mantendo neste apartado a cuantía gastada nestas festas no ano 2016 e tendo en conta que estes gastos redundarán no beneficio da economía local tanto na hostelería como no sector servicios. Como non podería ser de outro xeito, seguimos a apostar polas políticas dirixidas á xuventude e ao deporte e así recollemos 25.000 euros para actividades dirixidas á xuventude, 35.000 euros para actividades deportivas e 15.000 euros para o mantenemento das instalacións deportivas municipais. Se incrementan os gastos dirixidos ao fomento do comercio local, se dotan con 35.000 euros unha partida para levar a cabo as actividades de promoción do comercio local, 7.500 euros para o desenvolvemento empresarial ou 75.000 euros reservados para a organización da Feira Franca Medieval, tendo en conta que no ano 2016 ingresaron 52.000 euros con motivo deste evento. Tampouco nos esquecemos do medio rural e así, para o mantemento dos camiños veciñais e para reforzar as rozas nestes camiños, incrementanse as economías ata os 75.000 e os 40.000 euros respectivamente. Neste capítulo tamén se contemplan 7.000 euros para a normalización lingüística, 19.000 euros para a elaboración da relación de postos de traballo e 46.900 euros para o control de presencia, servicios e suministros necesarios para o correcto funcionamento da administración ou 188.000 euros para chegas a institución provincial pola Delegación da Recadación. Ben, se incluye tamén 15.000 euros para elaborar unha nova web institucional. E xa para rematar co gasto corriente, e no resto de capítulos trataría de ser máis áxil, non nos poderíamos esquecer do Parque do Pasatempo, e se recolle unha partida de 160.000 euros para elaborar o proxecto de recuperación do parque unha vez que a chegada da Diputación está comprometida. Por gastos financeiros, capítulo 3, se destinan 20.000 euros para pagar xuros, transferencias correntes, é dicir, o capítulo 4 supoñen o 5,24 do orzamento, índose a cuantía de 486.000 euros. Aquí destacar todas as subvencións nominativas dirixidas a entidades, a clubs e a entidades sociais, non vou a citalas porque non teño tempo, e aparte se recollen 87.000 euros para o pagamento consorcio, 51.500 euros para o programa de transporte metropolitano, 25.000 euros para subvencións en concorrencia competitiva a entidades e 15.000 euros para subvencións en concorrencia competitiva en función dos ingresos para o fomento da natalidade, 50.000 euros para axudas de emerxencia e 50.000 euros para becas dirixidas aos alumnos dos centros educativos públicos, tanto en primaria, secundaria e universidade. Ben, no capítulo de investimentos, supón o 12,10% do total do orzamento. Repito, 414.000 euros son recursos propios, unha cantidade prácticamente igual ao do anterior orzamento, e sumando así un total de 1.221.000 euros. Dentro dos orzamentos se recollen partidas para mobiliario da Policía Local por 6.000 euros, 12.500 para sinalización vertical, 20.000 euros para sinalización en núcleos, e en diversas obras, como son melloras na Rúa Cerca, Lanzorro, a Venezuela, Fonte de Unta, unha partida para eliminación de barreiras arquitectónicas, 40.000 euros para o pasatempo, 25.000 euros para a instalación de xogos adaptados, ou as 12.000 euros para completar o convenio do Cine Alfonsetti, 100.000 euros para reparacións no casco histórico, 10.000 euros para reparar o mercado municipal e 65.000 euros para a adquisición de material informático. Ben, xa no capítulo 8, xa resumo,
Se recollen 20.000 euros para anticipos de nómina dirixidos ao persoal e no capítulo 9 figura a amortización da débeda, 56.000 euros menor que no anterior orzamento, ascendendo a 212.087 euros. E xa para rematar, dentro dos investimentos se recolle unha partida de 50.000 euros para facer unha consulta pública na que se poñerán en riba da mesa varios proxectos por importe destos 50.000 euros e que a veciñanza elixa cal deles quere levar a cabo. Por todo isto, se propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos, e xa remato, que se aprobe o orzamento xeral do Concello de Betanzos, que ascende un importe de 9.280.014 euros, que se aprobe o cadro de persoal comprensivo do persoal funcionario laboral. Terceiro, que a entrada en vigor do orzamento todas as modificacións que se teñan efectuado sobre o orzamento prorrogado se consideren incluídas nos créditos iniciais, de acordo co artigo 21.6 do Real Decreto 590, salvo as incorporacións de remanentes ou suplementos de crédito e créditos extraordinarios que non estean financiados mediante baixas. Cuarto, expoñer ao público por un período de 15 días mediante previo anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia. Quinto, que o expediente se considere definitivamente aprobado no caso de que durante o devandito prazo non se presente ningunha reclamación. E sexto, comunicar o presente acordo aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento e efectos oportunos. Portavoz de Betanzos en Común, decirlle que consumiu 13 minutos, ten usted 13 minutos. Gracias, señor alcalde. Bueno, intentaré ser escueto. Bueno, de Betanzos en Común, sempre, tanto nos anteriores orzamentos como este, como xa é algo habitual, desde que nos presentamos, consideramos unha parte fundamental dos orzamentos do Concello as partidas dedicadas á xustiza social ou á protección social. Entendemos que tanto o ano pasado como este no Concello se foi mellorando esta partida, como temos traído e temos falado máis de unha vez en pleno. Se melloran en partidas como asistencia a domicilio, incluso en programas sociais, temas como drogas ou refuxiados, que o tema dos refuxiados evidentemente está en boga e debíamos de poñer un pouco máis. Valoramos positivamente que se inicien dunha vez os traballos do Pexón e o Pepoch, que hai unha partida asignada para elo. Entendemos que deben de iniciarse o antes posible, dado que vai ser un tema crucial para o futuro de Betanzos, calquera dos dous temas. A eliminación de barreiras, trouxemos aquí unha proposta pleno para un estudo global sobre o tema das barreiras arquitectónicas para as persoas con problemas de accesibilidade, e entendemos que polo que estuvemos mirando e polo que estuvemos falando no seu momento, se ten en conta isto. Valorámoslo positivamente, evidentemente. O estudo da situación do servicio de augas, que é algo que é importante de cara ao futuro de Betanzos e que non, evidentemente, non é cousa de un ano, que é un tema que vamos ter que mirar ao longo destes próximos anos. O aumento das becas nos parece positivo, sí que valoraríamos algo que trouxemos últimamente a pleno, que é o tema da música para os rapaces e rapazas de Betanzos, de que en estas becas non sabemos exactamente como se moven, pero entendemos que as becas debían de tamén ser posible pedilas para estudos reglados de música, que consideramos que é positivo o feito de que unha persoa, que calquera persoa poida pagar unha matrícula, por exemplo, para cursar este tipo de estudos. Valoramos positivamente, inda que entendemos que a partida é pequena. Sabemos que o tema do pasatempo non é unha cousa de corto percorrido, evidentemente é un tema de longo percorrido e que vai requerir partidas orzamentarias, axudas de xunta, de diputación e demais durante os próximos anos, pero valoramos positivamente eses 160.000 euros que están marcados para o proxecto de recuperación do pasatempo. Temos traído a pleno o tema dos xogos adaptados para nenos e nenas con necesidades especiais, con capacidades diferentes, e despois de falar está incluído unha partida orzamentaria para esta posibilidade, o sea, para empezar a amañar os parques infantis de Betanzos con unha visión moito máis aberta e na que todos os nenos e nenas, tanto os que non teñen como os que teñen necesidades especiais, poden disfrutar dos parques, de todos os parques de Betanzos. Eso para nós era unha cousa importante que entendíamos que debía de estar reflexada para que se poida levar adiante. En tema laboral, valoramos positivamente a inclusión do tema da RPT, así como, evidentemente, que se empezara a andar co novo convenio
Temos que decir que tamén se incluye o tema do control presencial, algo que trouxemos nos a pleno e que entendemos que é importante para a ordenación do traballo no Concello. Saben que estaremos na antítese casi no tema da xestión que están facendo do traballo no Concello, como levan as políticas laborais no sentido da privatización e por aí, pero entendemos que todos son pasos e estes temas son importantes de cara a organizar e ordenar o traballo no Concello. Temos traído a pleno durante este pasado ano ou temos traído a pleno este tema, témolo falado e témolo comentado en reunións que os folletos, por exemplo, e as guías que había para o turismo en Betanzos, que eran moi poucas, non eran específicas, eran moi xerais, que queríamos e entendíamos que dado o medre do turismo que está a ver, que hai que ter máis información para os turistas en Betanzos con temas xenéricos, así como a páxina web nova que trouxemos nos a pleno feito de que se fixera unha parte que fora exclusiva e únicamente de turismo para que non estuvera misturada coa web de información xeral do Concello, que permitira a calquera persoa que queira visitar Betanzos poder acceder directamente e poder ver toda a información do Concello, así como visitas e temas así, e entendemos que está incluído dentro dos orzamentos que aquí se debaten. Valoramos positivamente, inda que ao mellor sería mellorable e hai que mirar como se vai desenrolar, pero vamos en boa vontade a ver como se fai o tema dos orzamentos participativos que se ten falado moitas veces aquí, e ese diñeiro que se vai destinar a ese tema como son os orzamentos participativos, valoramos moi positivamente, inda que temos serias discrepancias, entre comillas, ou de serias, se vai amañar a Rúa Venezuela. Nos aquí trouxéramos a pleno o amaño dunhas rúas que levan desde os anos finais dos 70 sin ter un traballo en serio para amañalas, pero valoramos positivamente que se incluíra o amaño da Rúa Venezuela e entendemos, polo que temos falado, que Tomás da Pena e Alcalde Becaría son outras das rúas que están próximamente para mirarse. Valoramos positivamente ese tema, vamos. Unha cousa que pode parecer baladí, pero para nós é importante, que a propia imaxe de Betanzos nos accesos a Betanzos, que son os conocidos tótems que hai de acceso a Betanzos no Concello, que están bastante deteriorados. Trouxéramos noso tema pleno para que se solucionara a sinalización, esa sinalética que di que se entrou en Betanzos e se está mirando e valorando e se está incluído neste tema. E sobre todo, e xa para rematar, o compromiso que puidemos sacar e vemos actitude no tema, sobre todo no homenaxe aos asasinados pola dictadura, que se entendemos polo que se nos dixo que sale adiante e que se parece un tema que económicamente non supón tal, pero para nós é algo importante a salientar o feito de que no próximo ano se poida celebrar esta homenaxe. Non me vou estender moito máis na primeira intervención, simplemente unha valoración positiva que acabo de facer. Despois veremos na seguinte intervención, xa me meterei ao mellor en outros temas, pero en principio podemos entender que se incluyen algunhas ou gran parte ou unha parte importante de cousas que foron faladas, traídas a pleno e comentadas por este portavoz e polo Grupo Municipal de Betanzos en Común, e valoramos positivamente estes orzamentos, nada máis. Portavoz nacionalista. Grazas, señor alcalde. Ben, un ano máis estamos xa en pleno verán, prácticamente no mes de xullo, debatindo e aprobando un orzamento. Entón, antes de nada, o que lles pediría que nos deran, para saber a que aternos, unha copia da Lei de Facenda Local de Betanzos, porque é o cuarto orzamento de Ramón García como alcalde e todos aprobaron en xullo. Entón, é obvio que en Betanzos non rexe a Lei de Facendas Locais e é obvio que os prazos que temos aquí son outros, que non é o de presentar o orzamento a este pleno antes do 15 de outubro para que entre en vigor cada 1 de xaneiro. Entón, pois, para empezar, saber a que aternos, non? Brincadeiras á parte, que creo que xa é bastante definitoria. Como xa les dixemos as 4 veces anteriores, desde o punto de vista do BNG, sería moi bo que para poder organizar o gasto tentaran facer coincidir os orzamentos cos prazos que marca a lei, isto é, co ano natural, porque agora
a metade do ano e coa metade do gasto xa feito, estamos aprobando un orzamento que supoñemos rexerá cando menos até mediados de xullo do ano que ven, porque senón non ten xeito orzamentar o que xa está realmente gastado. E vou a me explicar para que me poidan entender quen siga este pleno. Agora imos aprobar o orzamento das festas de agosto, cando xa teñen anunciados e contratados os concertos que vostedes incluíron no programa dos festeixos patronais. Imos aprobar hoxe o orzamento dunha feira franca medieval que vai ser a semana que ven e da que supoñemos que xa está todo orzamentado e contratado. E estamos aprobando tamén o que apalabraron ou xa pagaron e gastaron para outro tipo de festeixos como os de Entroido. Entón, como todo o mundo entenderá, supoño que moi doadamente, para poder planificar o gasto hai que ter un instrumento de planificación que orzamento, porque gastar primeiro e despois poñer os números nun saco para que fagan bonito non ten xeito. Se eu planifico as miñas vacacións e primeiro pillo un hotel por unha banda nun sitio e logo unha viaxe de avión por outro, pois obviamente non estou a planificar nada. Isto é un pouco o que acontece hoxe aquí e esa é a importancia de facer un orzamento en tempo e forma e non andar con estas trapalladas. E dito isto, falando xa sobre o tempo, eu queríame deter un minuto nas formas. Vostedes coñecen, igual que toda a veciñanza, as propostas do BNG sobre a forma de elaborar e aprobar estes orzamentos, máis que nada porque levamos 6 anos dando a matraca co mesmo, insistindolles en que facer un orzamento de xeito participativo e aberto á veciñanza para que a xente aporte suxestións de gastos e de investimento e para que logo, chegados precisamente a este punto, poidan mirar o proxecto e ver se efectivamente o proxecto recolle as súas propostas. Porque a tal hora como a que estamos hoxe, empezando prácticamente o mes de xullo, reservar 50.000 euros e intentalo facer pasar por un orzamento participativo non é dende logo o que no Bloque Nacionalista Galego entendemos por participación veciñal. E nós defendemos que para determinados gastos ten que existir un acordo máis amplo posible, a ser posible de toda a corporación. Pero claro, a premisa de partida é que haxa vontade de chegar a acordos por parte do goberno local. E vostedes saben de sobra que non a teñen. Van a aprobar hoxe este orzamento, porque sabemos que van a aprobar e sabe todo o mundo, en base a non se sabe que acordos, con non se sabe que grupos, ainda que se pode intuir, e sobre que premisas. Porque tampouco os fixeron nunca públicos. De feito, polo de agora, o único grupo que dixo como vía este orzamento e que ia facer con ele se non se modificaba, fomos o BNG. Iso é transparencia, a súa transparencia. Chegar a acordos de despacho, non se sabe en base a que, nin con quen, se nin sequera acceder a ter unha xuntanza, cando menos, para explicar o contido do orzamento. Xa non digo para negociar nada, Dios me libre. Limitándose a remitirnos por correo, en resposta, unha copia da nota de prensa que mandaron cantando as bondades do seu orzamento como única explicación do proxecto que hoxe estamos a debatir. Pois a pesar disto, no BNG, seguimos tendéndolles a man para chegar a acordos para mudar Betanzos. E nós entendemos que canto máis apoio teña un orzamento ou un goberno, vai facilitar poder levar adiante actuacións en beneficio da veciñanza e actuacións como as que precisa a nosa cidade. Agora sí, tamén lles digo, nós temos a man tendida para aprobar un orzamento con políticas de esquerda. Un orzamento que faga fronte á situación que ten a nosa cidade e que, como vimos demostrando estes últimos anos, temos man tendida para chegar a acordos con todos os grupos de esquerda que queiran e pretendendo chegar a acordos polo ben da nosa veciñanza. Mais nós entendemos desde o BNG que non é precisamente un orzamento elaborado desde a política económica da esquerda. E con 4 exemplos vou tratar de retratar o que queremos dicir. Ingresos. Cal é a política de ingresos mediante impostos e taxas que defendeu sempre a esquerda? Pois que paguen máis quen máis ten, para ter unha política redistributiva da riqueza e que dese xeito quen menos ten poida ter servizos e prestacións. Supoño que cando menos nesta cuestión estaremos de acordo. Ben, pois no orzamento que se trae a aprobación hoxe insisten en permitir que as concesionarias non ingresen o que lles corresponde nas arcas do Concello, mesmo nos din que eliminan ingresos para axustar a recadación real, mentres que a veciñanza sí que lles exixe que paguen
religiosamente, me atrevo a dicir, independentemente da situación económica que teñan. E poño dous exemplos concretos. Malia que teñen decidido xa reinstaurar agora, cunha ordenanza en consultas e o prego prácticamente rematado, segundo nos di o señor alcalde, non se prevé que entre no Concello un só euro por todo o que vai recadar esta concesión este ano. 2. Que foi dos ingresos do IBI ás vivendas baleiras? Porque no orzamento de ingresos non se prevé que se aplique ese recargo do IBI a quen ten varias vivendas baleiras. E, polo tanto, é que se negan vostedes a aplicalo. E, en consecuencia, aprobaron vostedes para ir de progres, sin ter intención nunca de cobralo. E, en conclusión, manter taxas como a da hora, onde todo o mundo paga o mesmo sin atender a súa capacidade económica, ou manter empresas que sí poderían ingresar nas arcas municipais en problema, sin pagar un euro, mentre se exixe a veciñanza que pague religiosamente sin ter presente a súa capacidade económica, pois nós entendemos sinceramente que non é a política económica que debería recoller un orzamento de esquerdas. Pero tamén hai exemplos disto no orzamento de gastos. Que se entende que é unha política de esquerdas no gasto? Supoño que lle sonará, acabo de o citar, o de redistribuir a renda e a riqueza. Ben, as consecuencias desta redistribución serían que a veciñanza teña acceso a uns servizos públicos de calidade con independencia da súa capacidade económica. Vamos ver se se cumple. Este orzamento é o contrario a este axioma clásico da esquerda. O gasto en privatización de servizos públicos dispárase a 1.514.000 euros, medio millón de euros sobre o gastado en empresas privadas previsto no orzamento 2016. Pero non só iso, é que imos subindo o gasto en servizos privatizados a razón de medio millón por orzamento que aproban. E aquí está a gráfica comparando os seus orzamentos e a execución real en cada liquidación de cada orzamento que vostedes fixeron. No bloque entendemos que a privatización dos servizos non é precisamente unha política de esquerda, senón que máis ben ao contrario. E de feito, o PSOE critica ao PP cando aquí veñen mocións sobre como dá os servizos á Xunta. Falemos tamén de subvencións a entidades con cartos públicos, as achegas a asociacións e colectivos que se fan no noso Concello. O posicionamento clásico da esquerda neste asunto ven sendo sempre que todas as entidades e persoas teñan exactamente as mesmas oportunidades no acceso aos cartos públicos e, en consecuencia, que se repartan en base a convocatorias públicas as que todas as persoas ou entidades se poidan presentar libremente e en igualdade de oportunidades. Dito isto, 127.000 euros en subvencións a dedo, dadas directamente sen criterios obxectivos a 18 entidades, e 25.000 euros nunha eventual convocatoria pública a repartir entre as restantes entidades que figuran no censo de asociacións do Concello. Isto xa por non entrar en que todos os anos a intervención recorda que hai que facer un plan de subvencións para repartir con criterio os fondos públicos a entidades privadas ou que vostedes están a utilizar un mecanismo excepcional para asignar cartos públicos. De feito, a torta é bastante reveladora. O 83% prácticamente dos gastos dos cartos que entregan a entidades privadas van cun mecanismo excepcional. Fan da excepción a norma. E o que xa non é algo alleo á esquerda, senón que é algo que escapa ao máis puro sentido común nun concello como o noso, como a Betanzos, é malgastar 200.000 euros só nas festas de agosto e máis de 315.000 euros en 31 días de pólvora, por dicilo gráficamente, mentres, por exemplo, non se achega un só euro para subvencións a rehabilitar o casco histórico. No BNG entendemos que, obviamente, as veciñas e veciños de Betanzos temos direito a ter actividades de lecer repartidas polos barrios, participadas pola veciñanza, fiéis ás nosas tradicións e, sobre todo, cun gasto acaído ás posibilidades reais do noso Concello. E entendemos que un patrimonio cuidado e posto en valor traería moitos máis visitantes e riqueza para Betanzos ao longo do ano que un concerto un día de agosto na Praza do Campo. Non é propio da política de esquerda que mentres se rebaixa o orzamento para o programa de fomento dos 235.000 euros do pasado, fomento do emprego, perdón, dos 235.000 euros do ano pasado aos 169.000 euros deste orzamento, se siga aumentando sen control o gasto en festexos. E por último, un exemplo dos investimentos. O grosso é as achegas da Deputación a través do plan de obras, que serían en grande parte, segundo aprobaron no seu día no pleno, en melloras en diversas rúas, algunhas no casco histórico. E ese é o grosso de investimento no noso patrimonio, xunto con outros 100.000 euros de investimento propio, para unhas obras que non se detallan en ningún punto do orzamento, cales son. Agás as do plan de obras da Deputación, que obviamente
teñen cada súa entrada. O pasatempo, a única vez que aparece nomeado en todo o documento é na memoria da alcaldía. E para tan prometida durante anos, e máis unha vez este ano, rehabilitación ou execución subsidiaria da Casa Gótica, apenas os 3.480 euros que figuraban nos anos anteriores. E mentres, repiten os anuncios os medios de comunicación até o punto que xa parece que vivimos atrapados na película esta do Día da Marmota, e o único gasto no investimento no casco histórico son as cámaras para instaurar o Parking Express, máis de 30.000 euros, que nós, cando se aprobou aquí en pleno, pois xa intuíamos que efectivamente non eran, a pesar do que dixeron, para guardar un almacén ou vender no Wallapop. Brincadeiras á parte, porque obviamente o tema é serio de abondo, o noso principal activo económico, que é o casco histórico, o principal legado da nosa historia e o que debera ser a oportunidade de desenvolvemento e de futuro para Betanzos, segue a caer sin que este orzamento amose unha verdadeira preocupación por cambiar a política de deixadez dos últimos anos, que é precisamente o que levou a esta situación. E para concluir esta primeira intervención, retorno ao punto de partida. Teñen a man tendida do BNG para facer unha política de esquerdas e levar os cambios que Betanzos precisa, pero non van ter o noso apoio para seguir facendo unha política máis propia da dereita, un orzamento que sería facilmente apoiável polo Partido Popular, de non ser polos seus cálculos electorais. E, en consecuencia, o noso voto vai ser en contra das privatizacións, en contra do reparto de cartos públicos a dedo, en contra do despilfarro en festas mentre se recortan fomento de emprego, en contra de seguir vendo caer sin facer nada o noso patrimonio e en contra, sobre todo, da súa forma de gobernar de costas á veciñanza. O Bloque tenlles a man tendida para chegar a acordos, pero acordos que sirvan para cambiar algo e non para reforzar o goberno de deixadez e que siga pasando o tempo mentre Betanzos esmorece. Agardamos honestamente que recapaciten coa man tendida. Máis nada. Os orzamentos do ano 2017, estamos no mes de xullo casi prácticamente, deberían ter entrado en vigor o pasado 1 de xaneiro e non se presentan ata hoxe para que entren en vigor no mellor dos casos no mes de agosto. Nin na documentación contida no expediente administrativo dos orzamentos, nin na presentación que se fixo ante este pleno aparece unha explicación de razóns que xustifiquen este retraso. Seguimos coa mala práctica dos orzamentos prorrogados. Antes de finalizar 2016, Betanzos Novo fixo públicas as súas propostas para os orzamentos de 2017, coa finalidade de impulsar un cambio das políticas municipais para sair do proceso de decadencia no que se está fundindo esta cidade. As nosas propostas foron publicadas na prensa local por transparencia, para que todas as betanceiras e betanceiros poideran coñecelas, e tamén para impulsar algúns cambios nas políticas municipais en beneficio da xente e do ben común. Betanzos Novo non se limita a criticar a acción de goberno, tamén necesitamos traballar para modificala con políticas gubernamentais en beneficio do ben común. O proxecto de orzamentos que aquí se presenta polo goberno municipal incorpora boa parte das nosas propostas, das nosas publicadas no mes de decembro, pero tamén deixa fora outras importantes sen atender. Respecto das políticas sociais e de igualdade, as políticas, hai que dicir que as políticas neoliberais impulsadas desde os gobernos de España e desde a Xunta de Galicia deron como resultado un aumento das desigualdades, a destrucción e a precarización do emprego, o empobrecemento das clases traballadoras, tanto dos asalariados como dos autónomos e pequenos empresarios, e o aumento da poboación en situación de risco de exclusión social. En Betanzos temos casi 1.000 veciños desempregados, case 1.000 empresas con menos de 2 empregados que teñen extraordinarias dificultades para seguir competindo fronte ás grandes empresas e ás grandes multinacionais. E máis de 3.000 pensionistas que perderon poder adquisitivo nos últimos anos e que teñen que axudar moitas veces as súas familias cos seus membros en paro. Por isto, desde Betanzos Novos, seguimos insistindo en que o obxectivo esencial é garantir que ninguén se quede desamparado, que ninguén quede excluído, que ninguén se quede atrás. Algúns avances na boa dirección se deron, é certo. O incremento do gasto social por habitante ven aumentando desde que se iniciou este mandato. No 2015 eran 70 euros por habitante e ano, no 2016 84. Este ano nos orzamentos chegamos a 88 euros, pero aínda así consideramos que é insuficiente.
Modificáronse as ordenanzas fiscais, introducindo bonificacións e exencións con criterios de progresividade e para garantir, en todo caso, o acceso universal de todas as betanceiras e betanceiros aos bens e aos servizos públicos municipais. Aumentaron as becas e axudas aos estudantes. En 2015 eran 20.000 euros. Destináronse a este fin. En 2016 duplicáronse 40.000 euros e agora este ano 2017 aumentase un 50%. Perdón, un 25%. Pasan a 50.000 euros. Sen embargo, outras partidas previstas nos orzamentos do ano 2016 quedaron sen executar. É o caso do Plan de Igualdade de Oportunidades de Mulleres e Homes, que consideramos de gran importancia. O anterior finalizou en 2014, levamos, polo tanto, 3 anos sin o Plan de Igualdade, e tamén outro exemplo destas inexecucións, aínda que están previstos nos orzamentos, pois foi a partida específica para a solidaridade coas persoas migrantes. En canto ás políticas de impulso económico, este goberno municipal, igual que os anteriores, dirixiron a súa acción de goberno cara a un modelo de crecemento centrado en fomentar a burbulla inmobiliaria e o turismo de baixo coste, low cost. Un modelo insostible que se puxo fin coa explosión da burbulla inmobiliaria e coa crise económica do 2008, na que aínda estamos inmersos. Un modelo destinado ao fracaso e que compre mudar urxentemente. Este goberno municipal tratou incluso de reactivar a especulación inmobiliaria presentando un plan xeral de ordenación municipal desarrollista e obsoleto que foi rexeitado polo pleno da corporación. Compre impulsar políticas activas de apoio e de fomento, de promoción da produción e do comercio local e de proximidade. Aposta en valor do patrimonio natural e cultural tan rico que temos en Betanzos. A adaptación da cidade as exixencias do cambio climático e a transición enerxética. É o papel central que debe ocupar Betanzos como capital comarcal e como núcleo urbano de referencia dentro da área metropolitana. Algúns investimentos importantes e que vemos favorablemente son as melloras que se prevén para o casco histórico, 100.000 euros, melloras na pavimentación e servicios de varias rúas, tanto do centro histórico como das rúas do Ensanche, na Rúa Venezuela e outras, melloras da eficiencia enerxética e iluminación con tecnoloxía LED, melloras en rúas, parques, xardíns e espazos públicos. Sin embargo, votamos en falla que non aparece a partida de 500.000 euros para o paseo marítimo fluvial aos Caneiros, cuxa financiación está asegurada pola Deputación Provincial. En canto á política urbanística, dicir que o modelo urbanístico imperante en Betanzos estivo basado na especulación inmobiliaria e no crecemento urbano descontrolado. O resultado foi o abandono e a degradación do casco histórico e dos barrios históricos, o déficit de espacios públicos e zonas verdes, a perda da maior parte do parque enciclopédico do pasatempo, a existencia do máis de 25% das vivendas en baleiras, sen uso, e moitas delas en malas condicións de conservación ou en estado de ruína directamente, vertidos incontrolados, deficiencias no sistema de abastecemento de auga, etc. Compre tamén un cambio do modelo urbanístico que estea basado na rexeneración urbana dos barrios históricos, na rehabilitación e reutilización do patrimonio construído, na mellora e recuperación dos espazos públicos de calidade, na diminución da pegada ecolóxica da cidade e, en definitiva, en crear un hábitat de calidade para todas as persoas. Nos orzamentos de 2017 se prevén algunhas partidas para ese cambio de modelo. Para elaborar un novo plan xeral de ordenación municipal, unha vez desbotado o anterior, para elaborar un plan de rehabilitación integral do casco histórico, para redactar o proxecto de rehabilitación do pasatempo, para reconstruir a casa gótica, para estudar a viabilidade de remunicipalizar o servizo de auga, etc. Pero todas estas accións xa estaban previstas nos anteriores orzamentos do ano 2016 e quedaron sen executar. En canto ás políticas culturais, penso que hai que facer maior fincapé, maior incidencia delas, e que as festas non son precisamente a mellor política cultural posible. Temos máis de 2.000 alumnos que están estudando en centros de ensino sostidos con fondos públicos. Temos varias institucións musicais
que funcionan ben na cidade, a Escola Municipal de Música, a Escola Municipal de Folclore, a Banda Municipal, e mesmo na sociedade civil, a Coral Polifónica, grupos musicais de elevado nivel, en fin, temos un importante potencial que hai que centrarse nel para mellorar. As partidas previstas nos orzamentos do 2017 para melloras nos equipamentos públicos, na biblioteca, museo, etc., pois son prácticamente as mesmas que xa estaban nos orzamentos do 2016. Non se elaborou o Plan Estratégico do Deporte, que tamén estaba previsto elaborar no ano 2016. Estaba orzamentado. En canto á reforma administrativa necesaria, pois algúns avances relevantes foron a aprobación do convenio colectivo e do acordo marco dos empregados públicos municipais, que se incorporaron as provisións a estes orzamentos, ou a reducción espectacular do endeudamento municipal. No aspecto negativo, pois no informe da interventora a estes orzamentos se sinala que os créditos iniciais correspondentes aos de 2016, no que se refire ao capítulo 2 de gastos correntes, pois non foron suficientes para atender as obrigas contraídas no exercicio pasado. Estarían pendentes uns 128.000 euros. É certo que o remanente de tesourería que deriva da liquidación do exercicio de 2016 parece que pode ser suficiente para financiar estas facturas sen crédito correspondentes ao exercicio anterior. Tamén nos parece negativo que nas bases de execución destes orzamentos se habilite o alcalde para modificar as partidas orzamentarias sen contar coa previa autorización do Pleno. A nosa proposta é que, como regra xeral, o nivel de vinculación xurídica do orzamento de gastos debe ser a política de gasto e non a área de gasto. En canto á participación cidadana e á transparencia, algúns bons pasos no bo camiño tamén se diron durante este mandato. A información proporcionada na web municipal, lonxe de ser a que nos desexemos, pero é, hai que recoñecelo, moi superior á media dos concellos, a inmensa maioría dos concellos galegos. A aprobación inicial da ordenanza de transparencia e acceso á información dos cidadáns pois tamén é un paso na boa dirección. Pero algúns incumprimentos todavía importantes son que non se tramitou o Regulamento Orgánico Municipal, esencial para un bo funcionamento deste pleno, que non se puxo en marcha os orzamentos participativos que xa estaban previstos para a elaboración dos orzamentos deste ano 2017, se prevén agora 50.000 euros para este ano, e que non se ten elaborado un plan estratégico de subvencións municipais no que se concreten os obxectivos e efectos que se pretenden coa súa aplicación, o prazo para a súa consecución, os costes previsibles e as súas fontes de financiación. Plan estratégico de subvencións que, recordo, foi un acordo adoptado, creo que por unanimidade, neste pleno. Esperemos que, en fin, se subsane rapidamente estas eivas. En conclusión, os orzamentos do 2017 son semellantes, en certa maneira, aos orzamentos do ano 2016. As partidas de gasto previstas poden ser empregadas polo Goberno municipal para financiar as políticas de cambio que Betanzos precisa para salir da súa decadencia e para dar cumprida execución aos acordos adoptados polo Pleno da Corporación e aprobados por proposta de Betanzos Novo ou de outros grupos políticos. Pero a maioría das provisións que se incorporaron aos orzamentos do 2016 e que agora están nos orzamentos do 2017 non se executaron, non se cumpriron. Esperemos que no que queda de 2017 se poidan cumprir. En todo caso, en estas condicións, Betanzos Novo non vai a apoiar a aprobación destes orzamentos. Mais nada. Portavoz popular. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todas y a todos. Miren, hoy podría hacer una intervención breve. Yo sé que el alcalde precisamente nos solicitó que fuéramos lo más breves posibles. Y podría hacerla breve, como breve también fue el tiempo transcurrido entre la entrega del borrador de los presupuestos y su elevación a esta sesión plenaria. Un hecho, y permítame manifestárselo, señor alcalde, insólito. Más de 7 meses para elaborar un borrador y nos han dado, por lo menos a nuestro grupo que sepamos, 7 días para estudiarlos, valorarlos y determinar una postura. Una postura, por cierto, la cual ni siquiera han querido conocer ni valorar, a pesar de que nuestra formación, la fuerza mayoritaria de la oposición, no han querido tan siquiera ni hablar ni consultar con este grupo y que representa, como bien saben, a una gran parte de los vecinos de Betanzos. Les recordamos, señor alcalde, que está usted gobernando en minoría y que tan solo por deferencia
repito, tan solo por deferencia, debería habernos llamado para dar una explicación detallada de cuáles eran sus intenciones en este documento económico y, le repito, tan solo por deferencia, es decir, por respeto y educación política. Es lo que le pedimos para este grupo. No sé con el resto de grupos cómo se ha comportado, pero por lo que veo y por lo que escuché de las manifestaciones de alguno, pues evidentemente se siguió esta línea. Y una vez más han demostrado su falta de tacto, su falta de diálogo con algunos de los grupos que conformamos la oposición y han puesto de nuevo sobre la mesa su carencia en lo referente al respeto y a la falta de diálogo. Y permítame repetirles, tan solo por deferencia, señores del Partido Socialista, tan solo por deferencia. Pero bueno, obviamente imaginábamos que este documento lo podrían traer ya más o menos cocinado y por lo que vemos pues que no parece que así fuera, con lo cual una muestra más de la falta de diálogo y de la falta de consenso. Miren, nos traen unos presupuestos tarde, mal y a rastro. Nos traen un documento que de entrar en vigor o de ser aprobado entraría en el último cuatrimestre del año. Ya casi podían esperar, señores del Partido Socialista, y hacer los del 2018. Por cierto, si no recuerdo mal, ustedes el año pasado ya se habían comprometido a tenerlos a primero de año. Y hoy volvemos otra vez, como con los plazos que decía antes el portavoz del bloque. Aquí el ejercicio va de julio a julio y no marcando los plazos que estipula la Ley de Haciendas Locales. Fíjese, llevan a cabo hoy una maniobra idéntica a la del año pasado. Casi idéntica. Es cierto que el año pasado lo hicieron a través de un pleno extraordinario, lo que sería lo más correcto y lo más lógico, dado los tiempos de intervención en un asunto tan importante y tan relevante como esto, y no metiéndolo con calzador en una sesión ordinaria, infravalorando el resto de asuntos que vienen en el orden del día. Señores del Partido Socialista, ¿creen ustedes que es esta la transparencia que ha de mostrar un gobierno municipal? ¿Es esta su tan prometida transparencia, de la que tantas veces y en diferentes sesiones plenarias hacían alusión? No nos han dado ni tiempo ni consulta para hacer aportaciones, ni tan siquiera han tenido en cuenta iniciativas o mociones que se aprobaron en este salón de plenos por nuestra parte y que las pudieron haber tomado en consideración. Miren, ni siquiera han convocado a los grupos a la comisión pertinente para informar y dar cuenta sobre estos presupuestos, aunque bueno, parece que a lo mejor que algún grupo, por algunos de los primeros grupos que intervino, ya tenía bastante claro su posicionamiento. Dice el informe de intervención con respecto a esta comisión y con respecto a los procedimientos y fases cuando se procede a elevar a pleno un documento como el que hoy tenemos aquí. O proxecto de orzamento xeral informado pola intervención e dictaminado pola Comisión Informativa, xunto cos anexos de información complementaria. Nuestra pregunta es, ¿dónde o a dónde fue esta comisión informativa, señor alcalde? Le repito, tan solo por deferencia, tan solo por respeto y educación política. Solo por eso debía de haber convocado, como se debe de hacer, la comisión correspondiente para explicar de manera detallada cuáles eran y cuáles son sus intenciones en el documento económico que hoy nos presentan. Y hablemos ahora y con más detalle del punto que aquí nos traen. Miren, nos presentan unos presupuestos que vuelven a incrementar de forma considerable, y así se reflejan los datos, los capítulos 1 y 2, capítulos que se llevan respectivamente el 43 y el 37% de la totalidad de los fondos municipales. Es decir, señores del Gobierno, unos presupuestos en los cuales el 80% se va en personal y en gasto corriente. O para que quede más claro, 8 de cada 10 euros de las arcas municipales se van para estos dos capítulos, con lo cual nos queda única y lamentablemente 2 de cada 10 euros para partidas como podrían ser en lo social, empleo, inversión propia, comercio, etcétera, etcétera. Esta es la realidad de los documentos que hoy nos traen aquí. Fíjese, en el capítulo 2, gastos corrientes, ha incrementado casi un 17% con respecto al ejercicio del 2016. Y no lo dice el Partido Popular, lo dice precisamente el documento que hoy nos aportan aquí. Y es significativo que desde que ustedes han cogido las riendas de esta administración, este gasto se ha incrementado 1,3 millones de euros. ¿Han escuchado bien? 1,3 millones de euros el incremento en gasto corriente desde el 2011. Algo que consideramos, me imagino, como muchos más grupos, una auténtica barbaridad.
Mire, ustedes presumían y presumen continuamente de sus políticas de contención del gasto. Sin embargo, la realidad y los números nos dicen cuáles son las verdaderas en esa contención. Y es que son totalmente opuestas a sus afirmaciones. O sea, que engañan a la ciudadanía manifestando que llevan a cabo una política de contención del gasto cuando realmente no solo se llevan 8 de cada 10 euros en estos capítulos de gasto, sino que además han llevado a cabo incrementos en algunas partidas exorbitantes en capítulos como el gasto corriente. Mire, señor alcalde y señor concejal de Hacienda, si lo que ustedes quieren es hacer una contención del gasto, es precisamente en los capítulos 1 y 2 donde se tiene que actuar. Eso me imagino, y que hasta ahí sabrán que es donde se tiene que actuar. Algo que resulta más que evidente que ni hacen ni parece que quieran hacer. Es decir, dan muestra una vez más de su ineficacia y pésima gestión en el apartado económico. De hecho, no es que se lo diga solo el Partido Popular, es que hasta los técnicos correspondientes, y en este caso desde Intervención, les advierte del elevado volumen de gasto corriente en esta administración. Y escuchen, no es la primera vez que desde un informe de Intervención se hace mención a este tipo de defecto económico. Aún así, ustedes hacen caso omiso de las recomendaciones y continúan con esos incrementos. Miren, hasta la propia Intervención les ofrecía una serie de pautas a seguir, y le pongo varios ejemplos. Acometer procesos de licitación en ámbitos como el de las comunicaciones telefónicas, suministro de energía eléctrica, combustibles, carburantes, etcétera, etcétera. O incluso fomento de la contratación administrativa en las prestaciones de servicios y ejecuciones de obra. Y por cierto, y vuelvan a tomar nota, evitar así los fraccionamientos ilícitos prohibidos por la normativa de contratos. Repito, evitar de esta manera fraccionamientos ilícitos. Ojo con esto, señores del Partido Socialista. Ya hubo diversas advertencias en asuntos similares a lo largo de este mandato por parte de Intervención. Y ya que vamos con los avisos, tomen nota de otro, y en este caso que tome nota el señor concejal de Hacienda. Y es que vuelve a reflejar de nuevo Intervención que incrementan de nuevo el importe en las gratificaciones en personal. Han pasado en el ejercicio 2016 de 74.160,27 euros a 84.141,48. Algo que ya en el ejercicio anterior se les advertía de que entraba en las recomendaciones del exceso del 1% contemplado en la ley con respecto a estas partidas, y sin embargo ustedes no solo no la corrigen, sino que además la incrementan, provocando que una vez más Intervención les tenga que advertir. Pero bueno, ya se sabe, ustedes para lo que les conviene hacen o no caso de los informes en función de sus intereses. Miren, volvemos a encontrarnos con el apartado de subvenciones nominativas. Otro apartado más, sin consenso y sin baremar ni definir los criterios técnicos de la concesión. Algo que ya no es la primera vez que le recriminamos en este salón de plenos, y algo que además, como se acaba de mencionar con anterioridad por parte del portavoz de Betanzos Novo, que se aprobara en pleno y sí, por unanimidad, llevar a cabo un sistema de valoración más coherente. Una muestra más del desinterés por lo que este grupo le propone. Y le repito, como antes, señor alcalde, tan solo por deferencia, respeto y educación política. En lo referente al capítulo de inversión, continúan ustedes con la tendencia en cada ejercicio que pasa de ir reduciendo las partidas. Han pasado en esta ocasión, de casi 1.400.000 euros en el año 2016 a poco más de 1.100.000 euros para este ejercicio 2017. Es decir, casi un 20% menos. Y claro, dirán ustedes, es que contenemos gasto y reducimos deuda, que es lo que llevan diciendo durante todo el mandato. Pero oiga, miren, aquí, y perdón por la expresión, no nos chupamos el dedo. Lo acabo de comentar al principio, ustedes no contienen el gasto, ustedes aumentan el gasto. La deuda, sí, evidentemente existe una reducción, y ha sido mínima con respecto a si tenemos que hacer una comparativa y una valoración real de lo que sería el aumento y la continuidad de la no contención del gasto y su reducción drástica
de nuevo en la inversión que viene reflejada en el capítulo 6. Haciendo esta valoración, esta comparativa con respecto a su reducción, con esa mínima bajada de la deuda, claramente nos da que en su política de gestión tienen ustedes un suspenso. Y siguiendo con el capítulo de inversión, echamos de menos muchos de sus compromisos, señor alcalde. Porque ¿dónde está la partida clara para la rehabilitación del pasatiempo? ¿Qué actuación se va a llevar a cabo? ¿Qué especifica de acciones que va a llevar a cabo en el pasatiempo? ¿O va a seguir usted en la línea de seguir echando balones fuera y cargar contra otros? ¿O dónde están las partidas específicas para actuaciones en el casco histórico, de las que tantos hablaron en este salón de plenos y de las que en muchas ocasiones ustedes mismos dijeron que tenían la intención de poner partidas específicas para la recuperación del casco histórico? ¿Dónde están? Mire, un capítulo, el de inversiones, en el cual la mayoría de los fondos que aparecen reflejados son prácticamente de las subvenciones que perciben de otras administraciones. Es decir, que lo que es ustedes invertir en nuestra ciudad con fondos propios, está meridianamente claro que no lo contemplan o que lo contemplan de una forma bastante pequeña. Fíjense, les vamos a decir claramente de dónde le sacan ustedes a los betanceiros para aumentar los gastos del capítulo 1 y 2, que se llevan, repito, 8 de cada 10 euros de las arcas municipales. Aparte de lo evidente, que quitan también de la inversión propia mencionada, han reducido más de 15.000 euros desde el 2016 hasta ahora en asistencia social primaria. Viene contemplado en sus presupuestos, lo pueden comprobar, una reducción de menos 15.000. Sí, señor concejal de Hacienda. Asistencia social primaria. Asistencia social primaria. Han mermado más de 66.000 euros con respecto al 2016 en las políticas de fomento de empleo. Viene también reflejado, y haciendo la comparativa, da perfectamente, antes se comentaban las cifras de 169.000 y 250 y algo que había en el ejercicio 2016. Debe de ser, oiga, que aquí vamos como un tiro con los datos de empleo y deciden entonces invertir menos. Reducen más de 10.000 euros en partidas en gastos para bibliotecas y archivos. Por cierto, una pregunta, ¿qué hay de lo nuestro? Me refiero a la biblioteca infantil. Parece que tampoco se contempla aquí una vez más. Seguimos a la espera de qué van a hacer con la biblioteca infantil. En promoción cultural, reducen casi 110.000 euros con respecto al 2016. En instalaciones deportivas, pasamos de 123.000 en el 2016 a 48.000 para el 2017. O actuaciones económicas para el comercio, turismo y pequeñas y medianas empresas, donde se pasa de 65.000 en el 2016 a 58.000 para este ejercicio de 2017. O de igual manera, y en este mismo apartado, y en donde se reducen de 35.000 a 10.000 en la inversión real de este apartado, etcétera, etcétera, etcétera. Es decir, ¿saben cuánto les queda a los betanceiros para destinar a sus necesidades reales? Ya lo dije al principio de la intervención. Pues ni más ni menos que 2 euros de cada 10. ¿Perdón? Sí, termino ya, señor alcalde. Esta es la cifra triste y lamentable que dejan a los betanceiros con estos presupuestos. Estos son algunos de los datos que reflejan la realidad de los presupuestos que aquí nos traen. Reales y de intereses para ustedes exclusivamente, pero irreales e inadaptados a las necesidades de Betanzos y a las necesidades de los betanceiros. Un documento económico que no cumple ni siquiera algunos de los objetivos que algunos grupos hemos ido trayendo a este salón de plenos o a lo largo de este ejercicio. No se han molestado tan siquiera en echar un vistazo a todas las sesiones plenarias en las que se planteaban e incluso se aprobaban iniciativas necesarias para la ciudadanía y que obviamente no están reflejadas en este documento. Déjeme repetirle una vez más, señor alcalde, simplemente por deferencia, por respeto y por formas en educación política, no habernos llamado, ya no solo digo solo al Partido Popular, sino a todos los grupos que conformamos esta oposición para hacer la comisión pertinente y dar una explicación detallada del documento que nos traen hoy aquí. Es lamentable, ya lo dije al principio, que eleve de esta manera, y lo que consideramos por la puerta de atrás, estos presupuestos justo en el ecuador de su mandato. Pero bueno, entendemos que le quedan 2 ejercicios más para corregir este tipo de actuaciones, porque claro, entendemos que seguirá de alcalde en la siguiente elaboración de los del 2018. Entenderemos que no es esto un tipo de actuación que traiga usted así de esta manera hoy aquí y haciendo como una despedida a la francesa. Entenderemos que usted estará en la elaboración de los presupuestos del próximo ejercicio. De momento nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor portavoz. Portavoz socialista.
Vou tratar de contestar ao máximo das cuestións que aquí se han formulado. Por iso lle pido 5 minutos, non sei se me dará tempo, pero intentarei, non? Ben, falaba o portavoz de Betanzos en Común, lle recollemos o guante sobre as becas para estudos, obviamente son para estudio reglado e estudio en centro público. Un conservatorio de música de estudio reglado cumpre estas premisas, incluso ten equivalencias universitarias, co cual a hora de realizar a convocatoria desos 50.000 euros de becas dirixidos aos nosos estudantes transe en conta a súa achega. Ben, falaba Betanzos Novo sobre o retraso, si é certo, e non é unha disculpa, pero si ten moito que ver e temos que ter en conta o retraso de aprobación de outras administracións, a Xunta e o Estado. E así vemos que concellos desta zona, como Coruña, Santiago, Ferrol, Oleiros, Arteixo, Culleredo, todos levaron un retraso na aprobación das contas debido a isto. Falaba do plan de igualdade, estáse a rematar o actual plan de igualdade logo de finalizar a avaliación do anterior. Falaba do proxecto do Camiño dos Caneiros. Ben, o financiamento está asegurado por parte da Diputación. Habería que asinar un novo convenio. No momento que se asine ese novo convenio, este importe incorporaránse aos orzamentos que estén en vigor e decir que se vai a producir para a semana que ven a segunda xuntanza con colectivos ecologistas para tratar de consensuar o documento da forma máis ampliamente posible. Falaba da execución orzamentaria do ano 2016, eu quero decir que é alta, moi alta, se pode comprobar na liquidación orzamentaria, e falaba tamén das facturas pendientes. Ben, a intervención fala de facturas por importe de 188.000 euros, pero son facturas que entraron no ano 2017, que se correspondían con servicios no ano 2016. Desos 128.000 euros, máis de 80.000 euros se corresponden con Unión Fenosa, que hai que recordar que nos ten que reintegrar a nós 45.000 euros nunha operación de reintegro de créditos incorrectos, despois de xa ingresarnos no ano pasado 90 e pico mil euros. Polo tanto, quedarían de outros provedores 40.000 euros. E reitero que son facturas que entraron este exercicio, co cual non se poden pagar co exercicio corrente, teñen que vir a recoñecemento extrajudicial de créditos e así o podemos comprobar que non quedaron no caixón, posto que a conta 413 do ano 2016 ascende a 17.900 euros. Falaba do reglamento orgánico municipal. Ben, é certo que se lles entregou a todos os grupos políticos un borrador e recibimos xa única e exclusivamente achegas de Betanzos Novo e de Betanzos en Común. Polo tanto, en próximas datas, con esas achegas desos dos grupos políticos, someterase a aprobación plenaria o documento. Ben, falaba o Partido Popular de que foi breve o tempo que tiveron para ver o orzamento. Ben, se lles entregou con unha semana. O Partido Popular no ano 2008, despois de levar un ano no goberno, o entregou 2 días antes da celebración do pleno. Fala de falta de diálogo. Eu entendo que ninguna corporación informou ou está a informar tanto como informa esta alcaldía. Fala de que estes orzamentos chegan tarde, mal e arrastro. Ben, no ano 2008 chegaron no mes de agosto. No ano 2008 chegaron no mes de agosto, ano e medio despois de tomar posesión, e quero recordar que os orzamentos xerais do Estado os aprobou aínda onte o Senado. Fala da comisión pertinente. A comisión pertinente das contas, e eu entendo que o voceiro do grupo mayoritario da oposición o debe de saber, é a comisión informativa. A comisión de contas é única e exclusiva para informar da conta xeral. Fala o portavoz do Grupo Popular da baixada dos investimentos, unha baixada drástica, creo que calificou. Sí, efectivamente, hai unha baixada drástica do 3%, producida pola baixada inicial do plan da Diputación, que, según se vaya desenvolvendo o ano, en vez de ter unha baixada do 3%, imos ter unha subida do 7% con 400.000 euros máis.
Fala do pasatempo, si se recolle unha partida de 40.000 euros e se recolle outra partida de 160.000 euros que unido ao 45% que ten confirmado a Diputación, xa son cuantías importantes, esperemos que a Xunta se suba ao mismo barco. Fala de onde están os investimentos para o casco histórico, pregunto, a Rúa Cerca, a Rúa Lanzosa, a Rúa Fonte de Onta son do Concello de Abegondo, hai outra partida de 100.000 euros para reparacións no casco histórico. Fala de que a asistencia social se rebaixa, que se rebaixa o emprego, que se rebaixa a cultura. Hai un dito, non me gusta alardear deste, pero que hora el labora. Eu entendo que tuveron só 7 días para ver o orzamento, pero se se fixan, no resumo, que falaban de servicios sociais, hai 74.100 euros máis no ano 2016 que se correspondían á Seguridade Social, que este ano toda a Seguridade Social dos empregados vai contabilizada na 920. Polo tanto, se producen de forma globais menos contías, pero se temos en conta esta Seguridade Social que figura toda a Xunta, non en partida como outras veces, vemos que o investimento en servicios sociais sube 60.000 euros e os investimentos todos os recursos destinados ao fomento de emprego son os mesmos que no anterior orzamento, aumentado en torno a un 1,5%. Sí, falaba do gasto corrente e citaba un informe da intervención. Faltoulle citar a terceira premisa, que era a supresión de servicios. Que me digan se o gasto corrente é elevado, que sean valientes e que digan que queren suprimir. E lles pido tamén que non traian aquí iniciativas que supoñan aumento de gasto corrente. Se queren, suprimimos o proxecto de elaboración de recuperación do pasatempo, suprimimos o transporte adaptado, suprimimos a axuda no fogar, as actividades culturais, apagamos a calefacción da gardería, así claro que reducimos o gasto corriente. Pero falaba de contención do gasto. Mire, a contención do gasto é ben clara. No ano 2010 a débeda era de 3.700.000 euros, no ano 2017 vai ser de 250.000 euros e esperemos que no ano 2018 sexa de cero. É dicir, baixou un 93%. Falaba o Bloque Nacionalista Galego de que non eran uns orzamentos de esquerdas. Incrementamos 60.000 euros os servicios sociais, se incrementan 10.000 euros as becas. No ano 2010 estaban en 3.150, no ano 2017 se sitúan en 50.000. Para mantementos no Vales Villamarín, colexio público de 25.000, pasamos a 40.000. Na gardería, o comedor de 20.000 euros, pasamos a 53.240. E no comedor do Vales, de 42.500, pasamos a 45.000 euros, a vez de gestionalos nos directamente. No ano 2010, para isto, había 2.780 euros. Se isto non é unha política de esquerdas, que me explique cal é a política de esquerdas. As axudas de emerxencia, conseguimos que o Concello de Betanzos sexa con cero desafiuzamentos. Participamos con un banco de alimentos. Se están a instaurar agora a cita previa de servicios sociais con respaldo económico, reitero, para levar a cabo políticas de esquerdas. Tiña bastante máis que contestar. Simplemente un dato, a privatización de servicios. Falaba de 1,5 millón de euros o Bloque Nacionalista Galego. Mire, está privatizado, non, está externalizado ou privatizado, como vostede queira. O servicio de axuda no fogar con un importe de 315.000 euros, a lei non permite que o fagamos con persoal propio. Os comedores da gardería e do Vales de igual maneira, 100.000, o sea, 413.000 euros, máis 80.000 euros do servicio de corta de erva. Temos que cortar 1 millón de metros cuadrados de erva, máis 50.000 euros. Está bastante lexos do 1,5 millón de euros. Acabou o seu tempo. Do que falaban. Portavoz de Betanzos. Grazas, señor alcalde. Bueno, non vou incidir, vamos a intentar ser tan escueto como a primeira vez, non vou incidir xa no feito de que os orzamentos evidentemente veñen tarde mal, pero así é, xa o expresaron compañeiros da corporación, evidentemente incidir neso é absurdo. Sí que quero plantexar o feito das diferencias, evidentemente as diferencias que pode haber entre Betanzos en Común, neste caso o Partido Socialista que está agora mesmo no goberno, son as lóxicas de urbanismo, por exemplo, no plan xeral, mesmo na xestión do propio casco histórico. E digo isto, a que ven isto? Evidentemente ten que ver
Estamos falando de uns orzamentos que son os que lle van a afectar a nosa cidade durante este ano, evidentemente, e durante o transcurso dun período de tempo bastante grande. Hai cousas importantes que entendemos que hai que tratar e falar. Se nos falaba e se nos comentaba o feito de negociar en despachos. Betanzos en Común, desde o primeiro día que entrou neste pleno, dixo clara e abertamente que está aberto a calquera negociación con os grupos que aquí están presentes. Neste caso, Goberno PSOE, e falaremos e falamos, e non temos problema en decirlo abertamente, co PSOE. Se estuvera o PP, faríamos o mismo. Seguramente sería máis difícil chegar a acordos, por lógica ideolóxica, seguramente en moitos aspectos, que non quere dicir que non puderamos chegar. Posiblemente podríamos chegar a acordos e non teríamos problemas en chegar a eles. Digo isto porque creo que isto foi unha premisa fundamental que quedou marcada desde o primeiro día que entramos e creo que incluso na primeira intervención, unas primeiras que fixo este portavoz en pleno, sempre o deixou claro. Non ocultamos o feito de que negociamos e queremos negociar calquera cousa con calquera grupo. Neste caso, se incluíron moitas das nosas partidas, o sea, das nosas peticións durante este ano, e entendimos positivo eso, que se atenda a determinadas demandas que en uns casos a ciudadanía e en outros casos a xente que colabora e participa de Betanzos en Común nos trouxo no seu momento para que trouxéramos a pleno. Non nos tomamos isto como unha oposición de cara ao Parlamento galego, nin español, nin ao Senado. Betanzos en Común está aquí, para nós isto é a primeira división e non aspiramos a máis. Queremos traballar e poder traballar por Betanzos. E iso intentamos cada vez que falamos e negociamos, neste caso, co Goberno do PSOE, en Betanzos, neste caso, vamos. Que estamos en desacordo evidente con eles e coa forma que teñen de tratar, dixémolo unha e mil veces. Poño un caso, un exemplo do urbanismo que hai aquí e que é, por exemplo, a Rúa Doutor Fariña. Para nós é un atentado contra a mobilidade a maiores contra o patrimonio no seu momento. É así, non coincidimos neso. Pero creo que podemos chegar a moitos acordos e chegamos, como é feito, a acordos interesantes para a nosa visión do que teñen que ser uns orzamentos. Que podríamos facelos diferentes ou melloralos á nosa forma de ver? Posiblemente. Habría outros que dirían que os empeoramos, lógicamente, para gustos, colores, e para iso estamos aquí, para discrepar e opinar de forma diferente todos e todas, que por iso nos fomos elexidos para estar aquí. Sí que quero facer dous puntos de atención, e un é simbólico e pequeno, que é o feito de que se rematen, por exemplo, acordos que houve dos anteriores orzamentos, como o tema do parque que trouxo o Partido Popular, e non nos costa ni nos dói decir que trouxo o Partido Popular a pleno, que é o parque aquel que se está facéndose en Bellavista, e o Calexón dos Xudeos, que trouxéramos nós para mañar, que había partidas para eso, e sabemos que están indo moi lentos, por razóns que en uns casos superan ao Concello, pero que entendemos que, sendo acordos que viñeron daquela, deben de executarse. E a poder ser que todas as cousas ou as cousas que fomos falando que se cheguen a executar antes dos próximos orzamentos. Apremiamos a que nos poñamos a falar deles despois do verán para ver se estes próximos podemos sacalos en tempo e forma. Xa dixen que tiñamos a posibilidade en Betanzos en Común de votar favorablemente ou absternos, entendemos que algo importante é que debemos razonalo con un sí ou un non, creemos positivo que se nos incluyan cousas que nós solicitamos para o ben ou para a mellora da cidadanía betanceira e, evidentemente, votaremos favorablemente a estes orzamentos. Nada máis. Portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. Dicía Castelao que o pobo só é soberano o día das eleccións e creo que unha cita que xa trouxen nalgún outro debate de algún outro orzamento, probablemente nalgún outro mes de xullo. E é unha gran verdade. O pobo non pode ser soberano porque non pode mandar se descoñece que é o que está a facer quen está a gobernar. E máis, se quen está a gobernar fai xusto o contrario do que prometía no seu programa electoral ou do que di defender. En conclusión, o pobo malamente poderá ser soberano e poderá decidir tendo toda a información a man si quen goberna
minte a veciñanza en base á publicidade. E vou a desenvolver un pouco esta idea do engano nos minutos que me restan. Traen hoxe a aprobación un orzamento de 9.280,14 euros de gastos repartidos en partidas, unha memoria do señor alcalde que explica moi levemente as liñas deste orzamento, e ten que ser o informe da intervención municipal que nos aclare que ademais disto, e sen incluir no orzamento, están efectivamente eses 128.158 euros en facturas colgadas do ano pasado por falta de crédito. Di a interventora, non di máis nada, di que hai que axustar o gasto o que se ten para non facer estas cousas, o cual, 2 e 2, 4. E advírtenos efectivamente que haberá que facer unha modificación deste orzamento tan pronto entre en vigor para poder pagar estas facturas. E, mentres tanto, as empresas proveedoras do Concello seguen agardando para cobrar e ainda será culpa da oposición que non cobren e non da xestión que fai cos cartos de todas as betanceiras o goberno local. É dicir, que traen a aprobación isto que é o que lle queren contar a xente en lugar de contarlles que hai máis de 100.000 euros que non nos contan que deben, nin en que se deben, nin vai ti a saber por que se deben. En todo caso, porque gastaron sin ter cartos para asumir eses gastos. E desde logo é impropio dunha política de esquerdas obligar forzosamente a autónomos e a pequenas e medianas empresas a financiar forzosamente a unha administración por non pagarlle esas facturas porque se gasta sin fondos. E, sobre todo, é impropio da esquerda se se compara con que mentres fan isto e arrestan autónomos e pequenas empresas sin cobrar durante meses, corren e mesmo se anulan plans inversores para pagarlle a banca os empréstitos, os xuros e demais. E máis enganos. Gastos en atencións protocolarias e representativas. Segundo a proposta de orzamento que nos presentan, un total de 9.600 euros. Efectivamente, podería parecer unha cantidade razoável, dirá que nos está escoitando, pois tampouco é tanto, efectivamente, e efectivamente mesmo poden mañán mandar un comunicado de prensa dicindo que reducen o gasto improductivo en atencións protocolarias desde os 13.800 euros do ano anterior. Claro, que pasa? Efectivamente, sí, sería certo, así incondicional, se non fora porque, segundo os datos da liquidación do orzamento do 16 que nos deron hai uns días, no pleno de finais de maio, hai un mes, pois dixeran, aí, claro, sen maquillaxes de ningún tipo, nin especie, que gastaron máis de 43.000 euros en atencións protocolares e representativas. Entón, claro, poden poñer no orzamento que van gastar 50 euros en atencións protocolarias e, efectivamente, quedar moi ben e reducir un gasto improductivo e unha contención del gasto e tal, cando despois, a hora da realidade, o gasto real triplica ou cuatriplica o que nos intentan vender as veciñas e veciños. E 3/4 do mismo, e mitade, tamén coa publicidade e a propaganda. Reservan 12.000 euros neste orzamento e efectivamente volvemos á mesma. Mira, son menos que os 15.700 do orzamento de 2016. Pero que gastaron máis de 31.000 según a liquidación, volvemos á mesma. Entón, facernos creer que o están facendo moi ben, resulta que nos hai moi caro as betanceiras e aos betanceiros. Porque, claro, efectivamente, a realidade aflora cada vez que veñen os datos contábeis dunha liquidación do orzamento e os datos falan sós sin a maquillaxe das notas de prensa que, por certo, pagamos todas para que nos contan algo que non se axusta á realidade. Así que, claro, isto que poñen aquí xa saben que non o van cumprir e xa saben a tal hora do ano con medio ano transcorrido, xa saben que superaron estas cantidades que poñen no orzamento, co cual, obviamente, están enganando a este pleno e a veciñanza. E enganos continuos atopamos en todas e cada unha das notas de prensa que emite o Concello sobre a súa política orzamentaria. Enganos nun plan de mocidade que nunca chegou a existir, nun plan de deportes que tampouco hai e xa falaremos máis del, e mesmo na partida reservada a refuxiados na que non se gastou un só céntimo e pretenden facer ver tamén que amplían, mentres tanto, o gasto real en emerxencia social cando apenas investiron, aínda non, 8.000 euros. Claro, no orzamento poden reservar 50.000 ou 100.000 para isto, que se despois non se executan os cartos nesto, é un gasto que non existe. E o que si existe, e perdone que lle leve a contraria, é o gasto en privatizacións. Ese sí que existe e vaise moi por fora do que reservan no orzamento, que xa non é pouco, dito sexa de paso. E non hai programa
de gastos prácticamente en todo este orzamento no que non haxa cando menos unha partida reservada a gastos para contratarlle cousiñas á empresa privada, e é que privatizan todo: a limpeza dos edificios, a limpeza das rúas, o mantemento dos xardís, a atención do cemiterio, a xestión do persoal para facer RPT, a redacción de canto estudo o proxecto se lles ocorre, a xestión de programas de mocidade, dos de deportes, a organización da Feira Franca Medieval contratando unha empresa, privatizan até colgar os cartéis das actividades que o Concello organiza ou abrir a aula de cultura para montar unha obra de teatro. E que privatizan hasta a participación cidadá, privatizan todo. E pensará a veciñanza, claro, que terán estes do bloque en contra da empresa privada? Pois mire, nós en contra da empresa privada non temos nada, só que entendemos que os servizos públicos xestionados directamente son máis eficientes, saen, si remato, señor alcalde, saen máis baratos e evitan moitas corruptelas que logo vemos na prensa e nos levan a botarnos as manas á cabeza. Non temos nada contra da empresa privada e mesmo sabemos que hai cousas pois que resulta máis eficiente contratar, como poñamos por caso, monitores para actividades nos centros sociais. Pero hai outros moitos servizos, que son servizos obrigatorios e básicos de calquera concello, limpeza de edificios, limpeza de rúas, xardíns, o cemiterio, que son básicos e teñen que estar emprestados directamente polo concello. E non é só o que entende o BNG, é que tamén o entende así o PSOE cando promete nos programas electorais. A política de esquerda, precisamente. Entón, claro. E para concluir, señor alcalde, non lle roubo máis tempo, nós, obviamente, non podemos apoiar o engano e non podemos apoiar a mentira e unhas contas que non recollen o que realmente se vai gastar, como veño de amosar, e unhas contas que deixan en mans do alcalde calquera modificación deste proxecto, como din as bases de execución, en lugar de garantir a transparencia dun debate plenario, unhas contas que non contan coa participación das veciñas e dos veciños e nin sequera de todos os grupos representados nesta corporación. E a verdade é que nos dá moita mágoa ter que ver como unha vez máis quen di representar a esquerda no Concello de Betanzos fai políticas máis propias da dereita máis neoliberal, máis, como acababa a primeira intervención, a nosa posición está máis que explicada, as nosas alternativas tamén, obrígannos con este orzamento a votarlles en contra. Reitero que temos a man tendida para cando queiran facer políticas de esquerdas, e boas noites e boa sorte. Portavoz de Betanzos Novo. Ben, para non volver a reincidir no que xa comentei na primeira intervención, quixera facer 3 breves comentarios. O primeiro, respecto da transparencia e a participación democrática. Penso que hoxe non se acaba aquí o debate, ni siquiera se iniciou hoxe o debate dos orzamentos, o debate dos orzamentos é continuo, pero ten que seguir, non? Ata a aprobación definitiva, se é que agora se aprobasen inicialmente. Tanto se aproben inicialmente como se non, é o que solicito é que sexan publicados na web municipal este proxecto de orzamentos para que toda a cidadanía os coñeza e poda debater, opinar e presentar alegacións que terían que ser analizadas no caso de presentarse no seguinte, noutro pleno, no mes de agosto. Eso por unha banda, pedir, polo tanto, sobre todo, participación democrática. En segundo lugar, en respecto dun tema que se falou repetidas veces, que é o tema da privatización dos servizos públicos. Bueno, desde Betanzos Novo tamén o decimos con toda rotundidade de que sexa posible, pois non estamos ou non permitiremos ou non apoiaremos ou non colaboraremos de ninguna maneira na privatización dos servizos públicos municipais. Agora ben, isto non quere decir que todos os traballos pensables e impensables os teñen que facer obrigatoriamente empregados públicos municipais. Non é así nin en Betanzos, nin en ningún concello de Galicia, en ningún, sin excepcións, nin supoño que do mundo, pero non o sei. Desde logo en Galicia non. Hai cousas, hai traballos que é preciso contratar fora, como, por exemplo, os estudos para elaborar o plan de rehabilitación integral do casco histórico, ou o proxecto de rehabilitación do pasatempo, ou o estudo para a viabilidade dunha remunicipalización do servizo da auga. Sí, para remunicipalizar servizos parece paradóxico, pero é así. Ás veces temos que acudir, evidentemente,
servizos profesionais especializados dos que carece a administración municipal e que non debe darnos ningún problema en acudir a este instrumento que, como digo, acuden todas as administracións sin excepción e con independencia do cor político. E tamén, para ser honestos, hai que ter en conta que para atender os servizos públicos municipais é necesario contar con empregados públicos municipais. Este Concello creo que ten 30 vacantes según o cadro de persoal que se acompaña aos orzamentos. Entonces, obviamente, se ten que notar no funcionamento cotidiano dos servizos públicos. As leis, volvo a recordar que as leis de orzamentos xerais do Estado prohíben ou como carácter xeral a reposición do persoal de empregados públicos, salvo en determinados servizos, casi ningún de carácter municipal, casi todos os servizos nos que se permite unha tasa de reposición do 100%, pois están pensados para a administración do Estado ou para a administración da comunidade autónoma e non para os concellos. É verdad que nos orzamentos que acaban de aprobar no Senado no día de onte, pois creo que se alivia un pouco esta situación, porque agora se vai a permitir, cando entren en vigor os orzamentos do ano 2017, a contratación de persoal laboral temporal e de funcionarios interinos, sin exixencia de que se trate de servizos esenciais ou de servizos públicos esenciais. Isto permitirá aliviar, supoño, que a situación dos concellos, haberá que analizalo máis polo miúdo cando entren en vigor. En todo caso, a aplicación destas excepcións, que non son máis que excepcións a unha regra xeral de prohibición de ingreso de novos funcionarios e empregados públicos, pois depende un pouco da interpretación que fagan o secretario e o interventor municipal, que non é sempre igual en todos os concellos, e da posición que adopte a delegación do Goberno do Estado, que frente a algúns concellos, precisamente os concellos que non son da súa cor, os concellos do cambio, pois está facendo ás veces requirimentos e incluso acudindo á vía contencioso administrativa para pedir que se anulen acordos que eles consideran atentan contra a Lei de Orzamentos do Estado, porque se pretende, evidentemente, que os servizos públicos municipais se presten con empregados públicos. Logo, hai que matizar un pouco esa vehemencia no tema da contratación de asistencias técnicas. Dito isto, en canto aos orzamentos e por resumir, por concluir a nosa posición, para que quede absolutamente clara. Penso que a nosa posición é clara dende o momento que publicamos as nosas 37 propostas para os orzamentos, en que é público e notorio que non todas foron recollidas nestes orzamentos. Ben, pois, obviamente, nós estamos a favor de moitas cousas que teñen estes orzamentos, como o gasto social que se fai, as políticas sociais, o aumento do gasto para as políticas sociais, o aumento do gasto para becas e subvencións para estudantes, os investimentos para mellorar rúas, espazos públicos, parques, xardíns, os traballos de elaboración do plan de rehabilitación do casco histórico, que xa foron contratados, según teño entendido, a elaboración do proxecto de rehabilitación integral do Pasatempo, os investimentos para o casco histórico, 100.000 euros para a rehabilitación do casco histórico, os investimentos para a eficiencia enerxética, os estudos para analizar a viabilidade da remunicipalización dos servizos públicos, a reordenación dos usos de equipamentos deportivos, que tamén se melloran en algúns deles, a previsión de un plan de protección civil que se prevé unha partida orzamentaria, en fin, o melloras nos equipamentos públicos como Alfonsetti, a adquisición de fondos para a biblioteca, Museo das Mariñas, etc. Estamos, xa se falou aquí moito, que hai moitas partidas pois que sí apoiaríamos. Pero isto para nós non é suficiente como para apoiar estes orzamentos. E non é suficiente fundamentalmente porque entendemos que moitas destas previsións que
apoiamos no ano 2016, pois non foron cumpridas na execución dos orzamentos. E por que non foron cumpridas? Bueno, entre outras cousas, porque se atribúe nas bases de execución dos orzamentos a potestade ao alcalde para modificar as partidas orzamentarias sen pedir autorización previa ao pleno. Eso explica cousas como que decía antes o portavoz que me precedeu na uso da palabra, que os gastos de protocolo pasaran de 9.000 a 40.000. Evidentemente, esas modificacións orzamentarias. Por eso non podemos apoiar estos orzamentos e por eso nos vamos a abster. Portavoz popular. Gracias, señor alcalde. Bueno, siempre es bueno escuchar que reconocen que fueron engañados el año pasado en los presupuestos que apoyaron y que no ejecutaron una gran mayoría de lo que ustedes decían. Bueno, parece que les quieren dar otro voto de confianza con esa abstención. Nosotros creemos que van a seguir en la misma línea, pero bueno, ustedes deciden facilitarle entrada en vigor de este documento. Señor portavoz y concejal de Hacienda, mire, esto ya lo tenía claro. Habla usted, evidentemente, de lo que quiere, y lo entiendo. Usted aquí viene a hablar de su libro, evidentemente, lo entiendo, pero tiene que comprender la reflexión y el argumento que le estamos haciendo el resto de grupos que componemos esta corporación, de que vemos otro libro muy diferente al que nos intenta aquí hoy explicar. Una explicación que ya tendría que haber sido con bastante anterioridad a la sesión de hoy, como dije ya en la primera intervención. Mire, hablaba usted, debe tener mucho interés en el año 2008. Fíjese, yo no le había sacado absolutamente nada de aquel tema. Hice la intervención adaptándome, primero a los tiempos que nos exigió el señor alcalde, y segundo, al debate de este documento en la actualidad. No mencioné para nada, absolutamente nada, de pasados mandatos. Podría hacerlo, podría hacerlo. Y habría mucho que escuchar y habría mucho que callar también. Pero mire, ya que comentó del año 2008 y 2009, fíjese, en inversión, en aquel ejercicio, había 2.250.000 euros. Sí. ¿Cuánto tienen hoy? La mitad. 1.122.000. En gasto corriente, ¿sabe qué había en aquel ejercicio? No, puede reírse, pero es cierto, había 2 millones de euros. ¿Aumentó cuánto el gasto corriente desde aquel momento? 1,3 millones. Es cierto, los datos están ahí. Están ahí los datos. En el gasto social, estábamos en torno al 1.000.000 de euros en el gasto social. Y todo esto, cuando hablaba usted de las deudas, arrastrando además, como ya lo sabrán, las famosas sentencias judiciales. Sí, no se ría, pero es cierto, Puede reírse, me parece bien que se ría, oiga, pero es cierto y ahí está documentado, Sentencias judiciales que sumaban un total casi, ya sé, alcalde, que no le gusta escuchar este tema, pero es que su portavoz me lo sacó y evidentemente me veo en la obligación de contestarle. Si no, no hubiese tocado el tema. Yo en la primera intervención no dije absolutamente nada con respecto a otros mandatos. Y podría decir mucho. Y usted, además, es conocedor porque lleva aquí en esta corporación desde 1987. Continúo. Creo que no me equivoqué, ¿no? Me parece, en la fecha. De las sentencias judiciales que le comentaba, casi 4 millones de euros. ¿Tiene usted interés en este año? Porque parece que tiene mucho interés en estos ejercicios. Bueno, pues lea la liquidación del 2007, si tiene tanto interés. ¿Qué ponía ahí? ¿Qué deudas dejaban en facturas? 700.000 euros dejaban, ¿verdad? Con un remanente negativo de 300.000. Y cuando salió del Partido Popular aquí, ¿qué facturas había? Sí, en torno a 1 millón y pico. ¿Pero cuánto había de remanente positivo? 800.000. 800.000. Y eso está en las liquidaciones. Lea, si tiene tanto interés, la liquidación del 2007 y verá todo lo que le quedó, permítame la expresión, el petate que le quedó a aquel gobierno en aquel momento, que tuvo que hacer frente a 1 millón de euros para reducir la deuda por año, por chapuzas que derivaron en sentencias judiciales que tuvo que indemnizar el Ayuntamiento de Betanzos. Si tiene tanto interés, vaya usted a esa documentación. Y diga todos los datos, no solo parte de los datos. Miren, hablaba usted de que, claro, que no soy como con la Comisión de Hacienda. Yo no le hablé de la Comisión de Hacienda. Yo le dije
yo le dije que no se convocó la comisión informativa correspondiente, no le dije cuál. ¿Y sabe por qué se lo digo además? No porque lo diga el portavoz del Grupo Popular. Se lo digo porque lo dice el informe de intervención. ¿Cómo no? Elevación ao pleno, procedimentos e fases. Verá informado por la intervención y determinado por la comisión informativa. Yo no le hablé en ningún momento de la Comisión de Cuentas ni de Hacienda. Claro, la Comisión de Programación. Hombre, claro. Claro, hombre, claro. Sí. Mire, me pareció escucharle con respecto a la inversión real que, bueno, que la bajada había sido un total de un 3%. Oiga, yo creo que aquí lo miramos todos los grupos y coincidimos todos los grupos en que está en torno al 17% la bajada de inversión real. Sí. Ahora resulta que no podemos sumar ni restar aquí el resto, pero estamos en un 17%. Simplemente hay que coger la comparativa de las cifras que vienen del resultado total del capítulo 6 en el 2016 y el capítulo 6 en el 2017 y ya está. Y se ve claramente. Hay una reducción de un 17%, no de un 3%. Inversión propia del Concello en el casco histórico. Claro que aparecen partidas, pero es que yo no me refiero a las actuaciones que van a hacer con subvenciones de otras administraciones. Yo me refiero a las inversiones propias, a los fondos propios que van a destinar. Sí, y especificadas. Estoy hablando de una serie de actuaciones que van a ir con otro tipo de subvención. Nada que ver con la realidad. Sí, citó alguna de ellas. Se comentaba aquí que no aparece reflejado, creo que era el portavoz del BNG, no aparece reflejado el recargo ese famoso del IBI que se aprobó en esta sesión plenaria a las viviendas valeiras, pero si ya lo dijimos nosotros en aquel pleno, si dijimos que no se podía llevar a cabo el recargo de un 50% en el recibo del IBI a los ciudadanos de Betanzos, propietarios de aquellas viviendas vacías, porque no había una ordenación ni una regulación estatal para llevar a cabo ese recargo y ese cobro a mayores que querían hacerle a los propietarios que tuvieran una vivienda vacía en Betanzos. Se lo dijimos, no se podía. Y evidentemente, claro que no lo pueden reflejar. ¿Cómo lo van a reflejar si no se puede? Pero ustedes simplemente, por hacer ese guiño una vez más y ese engaño a una serie de formaciones, en aquel momento votaron en contra. Pero hoy se ve la realidad. No vienen estos presupuestos porque evidentemente no se puede hacer y ustedes eran conocedores de que no se podía hacer. Comentaba de que curiosamente pues que se había aprobado en el Senado en el Senado. ¿Qué tiene que ver con que se apruebe ayer para que ustedes no hubiesen traído los presupuestos aquí? Yo le puedo enumerar muchos ayuntamientos de la provincia de La Coruña, por no irme ya a otras provincias, que llevan con presupuestos aprobados desde febrero o marzo. O sea, no tiene nada que ver una cosa. Es cierto lo que decía el portavoz de Betanzos Novo. Se contempla en los próximos presupuestos, los presupuestos que se acaban de aprobar, se contempla una serie de modificaciones, una serie de flexibilidades para, con respecto a la financiación y a la gestión económica de las administraciones locales y también de las administraciones autonómicas. Es cierto que se abre un poco ese abanico de facilidades para poder continuar con una gestión, pero es cierto también que se venía haciendo porque era necesario en aquel momento y dada la situación en la que se encontraba España, era necesario acometer esa famosa ley de racionalización. De hecho, es un acuerdo unánime por parte de todos los grupos y en la que se está trabajando, que es esa mesa sobre las modificaciones de la financiación de administraciones autonómicas y locales que se llevó a cabo en la última, creo que fue en febrero o marzo, en la última conferencia de presidentes de comunidades autónomas y que por unanimidad decidieron crear una mesa para trabajar con respecto a esas modificaciones y de ahí están saliendo, pues evidentemente, los resultados que se ven reflejados. Es cierto que sí que va a haber una serie de modificaciones y que tendrán que tener en cuenta en el documento económico que nos presentan. En resumidas cuentas, repito una frase que dije, acabo ya, señor alcalde, que dije al principio de la intervención. Tan solo por deferencia, tan solo por respeto, deberían de haber llevado este proceso que hoy nos trae aquí de una forma totalmente opuesta a la que ustedes hicieron en esta fase. Repito también, es un libro totalmente diferente, el que ustedes intentan presentarnos hoy aquí, al que vemos el resto de las formaciones y evidentemente, o casi todas las formaciones, alguna formación pues que evidentemente
lo ve bien, incluso parece que hizo en su momento una exposición que parecía que presentaba los presupuestos en vez de ustedes. Pero bueno, repito, no es el libro que nos quieren presentar. Muchas gracias, señor alcalde. Moitas gracias a ustedes. Ben, a verdade é que non tiña previsto intervir, pero, bueno, aquí se fixeron unha serie de afirmacións. Concretamente, dícese do retraso e que con respecto, e é verdade, hai un retraso importante, pero hai un retraso importante en casi todos os concellos. A maior parte dos concellos van a ter que facer modificacións presupuestarias. Ustedes o saben, porque miren ustedes, nos presupostos xerais do Estado sabíase ou no capítulo de personal canto se iba a aprobar de salarios aos funcionarios. Conteste se sabía ou non. Non, como que se tiene que ver? Hombre, se tendrá que consignar o salario do personal. A financiación local se sabía. Se sabía a financiación local? Non se sabía. Se sabía a contratación de personal, se iba a abrir, como vostede está dicindo. Por favor, eu, na verdade, que eu respetei a usted perfectamente, creo. Por favor, permítame, respéteme a mí tamén. Mire, non quería entrar na parte de hai uns anos, pero mire, que realmente ustedes sempre están exactamente no mismo. Fixeron unha magnífica xestión no ano 2010. Mire, deixaron facturas por imputar. Bueno, entraron os dous. Entrouse nese tema. Ustedes falaron dunhas inversións, pois sí, é certo, é verdade. Pero vamos a ver de onde veñen as inversións e que pasaba cas facturas. Mire, nese exercicio deixaron ustedes sin imputar 1.119.635,87 euros. Deixaron facturas do 2010 entradas no 2011 por valor de 109.757 e deixaron unha débeda no consorcio de 295.220 euros, é dicir, 1.524.000 euros de obrigas no caixón. E tiñan remanentes positivos por 795.960,79 para pagar iso. E isto a pesares de contar con 6,9 millóns de euros cos que contaron de forma extraordinaria, procedentes do Plan E, 2.850.000. Mire, por favor, respéteme, eu escoiteinos, ustedes dixeron o que tiñan que decir e eu o respeto. É dicir, respéteme, por favor. Por favor, e dígame se eu estes datos que estou dando, se non son así, porque figuran na conta xeral, como ustedes tamén dixeron con respecto á última conta que se presentou. Mire, do Plan E son 2.858,900. Dos plans anticrisis da Diputación, 213.700 euros. Da venta de parcelas de titularidade municipal, 960.630, do polígono. Dos diversos aproveitamentos urbanísticos de Bella Vista e do Refoxo, recibiron ustedes 795.909 euros. Da indemnización do Eroski recibiron 857.092 euros. Miren, pero vou ir máis alá, que o pagou este goberno, cos cartos de todos os veciños. Foron ao crédito ICO, no 2009, que puxo o contador de facturas a cero por 1.279.000 euros. Iso son datos que figuran na conta xeral, non que o diga eu. E, bueno, pois dicen ustedes que foi magnífico. Bueno, miren, falan aquí, realmente falaron, algún portavoz falou do tema das privatizacións. Bueno, pois non sei como facemos entonces para facer os servicios veciños, porque se non podemos contratar, aquí realmente, cando se toma algún paso dese tipo, se piden informes xurídicos. Bueno, eu que si teño claro que non vou a contratar un informe xurídico en contra. Teño moi claro. Non, eu o teño moi claro. E iso, desde logo, non é imputable a este goberno. O sabemos perfectamente. Non é imputable a este goberno. É imputable ás leyes que hai e que figuran por parte do goberno do Estado. Non foi establecidas polos gobernos locales, que, como ben dixo o portavoz de Betanzos Novo, estánse afloxando con respecto ao goberno central, se afloxaron con respecto ás forzas e corpos de seguridade do Estado, se afloxou con respecto aos policías locales, e se afloxou con respecto aos servicios básicos das comunidades autónomas, pero non dos gobernos dos distintos concellos. Ben, aquí realmente se está votando en contra, en algúns casos, e demonizando
uns orzamentos que, miren, para actividades extraescolares hai 11.000 euros, para becas e bolsas universitarios, estudios musicais, que tamén se pode sacar, hai 50.000 euros. Para comedor escolar, 45.000 euros, con bonificacións en función da renta. Para comedor da guardería, 53.240 euros, con bonificacións tamén para as distintas familias en función da renta. Bonificacións para o conservatorio e para a escola de folclore en función da renta. Para o mantemento do colexio, a parte de pagar toda a electricidade e dos servicios que prestan os empregados municipales, hai 40.000 euros. En sociais, mire, bonificacións de matrícula no comedor e na gardería, no comedor escolar, que realmente creo que estamos sendo un exemplo non solamente para a comarca, sino para a provincia e incluso me sería máis porque está funcionando, creo que adecuadamente. E tamén saben ustedes que está con bonificacións en función da renta. As axudas de emerxencia social e o Banco de Alimentos, bueno, pois evidentemente, ao mellor non se gastaron todos, pero o que sí lle podo dicir a todos os concellais que se concederon todas as que foron informadas favorablemente polos servicios sociais deste ayuntamiento. No transporte adaptado, 30.000 euros. Na asistencia domiciliaria, igualdade, embellecemento, escola de costas, 375.000 euros. A natalidade, que aparece por primeira vez, que vai a ser en función dos ingresos de renta que teñen as distintas familias, 15.000 euros. E tamén subvencións a distintas entidades que contribuyen ao tema social, como son a Cruz Vermella, Cáritas, APEN, Aspace, que teñen unhas subvencións, como ben dicían antes, nominativas. Bueno, en fin, podría seguir en comercio, en ACEBE, 14.000 euros. Canto se lle daban hai uns anos a ACEBE? Bueno, que están promocionando o comercio. De promoción comercial, aparte, o Concello reservas 35.000 euros. Para ferias e promoción turística, 24.000 euros. Para a feira medieval, como decía antes o concellal, 75.000 euros. Bueno, critican o gasto corrente. Bueno, é evidente, pero mire, o gasto corrente, pois a confección do pepoche, o pan xeral, que se destina 100.000 euros, vai a gasto corrente. O proxecto do pasatempo, que esperemos que ao final pois o poidamos conseguir facer cunha cuantía menor, pero son 160.000 euros, que vai a gasto corrente. As melloras en rúas, de 100.000 euros, camiños veciñais, 75.000, transporte adaptado, 30.000, ou servicios sociales, 375.000, van a gasto corrente. Ben, e todo eso, ca rebaixa da deuda, pois como se dice aquí, que eso, señores do Partido Popular, que foron ustedes os que están negando isto, non me dirán vostedes que isto non é realidad. É unha realidad que o mismo que dicen que figura na conta xeral por parte da intervención, digan tamén que isto figura na conta xeral por parte da intervención. Non o di o grupo de goberno. Bueno, con respecto ao protocolo, sabe, señor do Grupo Nacionalista, que é unha partida amplia, que abarca varios aspectos. E eu me gustaría neste aspecto abrir un tema. Por certo, houve unha comisión de estudio dos gastos de protocolo, por aquilo non sei se recordará das paparotas. E a verdade é que eu, sinceramente, como alcalde, porque me sentía nese momento eludido de alguma maneira, aunque usted nunca me eludiu directamente, teño que reconocelo, pero estou esperando que se diga que gastos de comidas e de dietas había por parte da alcaldía e por parte dos distintos concellales do grupo de goberno. Nada máis, que se someta a votación, señor secretario. Sometes a votación o punto terceiro, aprobación do orzamento xeral do Concello de Betanzos, exercicio 2017. Votos a favor? En contra? Abstencións? Queda aprobado o presuposto xeral cos votos a favor do Grupo Socialista, de Betanzos en Común, a abstención de Betanzos Novo e os votos en contra do Partido Popular e do Grupo Nacionalista. Grupo Nacionalista. Se repasou as grabacións para votarme son cara, ou diría tamén que en ningún momento dixen que foron gastos da alcaldía, nin de que vostedes foron a comer. En todo momento o Bloque Nacionalista Galego se refería aos gastos de protocolo como que pagaban pinchos e outras cousas a quen vostedes elixían e a outras tantas entidades e outros tantos veciños deixaban fora. Esa foi a expresión, esa ou moi aproximada, que utilizamos. En ningún momento dixemos, e ademais, cando me votou en cara en esos termos, xa o dixen, en ningún momento dixemos que o alcalde se fora a comer cigalas por aí. Entón, por favor, retiro o que acaba de dicir. Mais nada.
Acabo de decir de que usted nunca me eludiu directamente, pero falaba de paparotas e sabe perfectamente que Sí, polos os veciños... polos pinchos que lle pagan algunhas pero, entidades e outras non. Mire, Pero pero, que son. señor portavoz do Grupo Nacionalista, diga abertamente que usted non está de acordo con pagarlles uns agasallos, que é unha comida pois, a Cruz Vermella, a Protección Civil, a todos que nos asisten nas festas, a banda municipal, a Escola de Folclore, as forzas de Corpos e Seguridade do Estado. Permítame terminar. Despois ten usted, non hai ningún problema. As forzas de Corpos e Seguridade do Estado que nos asisten nas festas, creo que estas persoas que fan unha labor desinteresada, que non cobran absolutamente, que non son traballadores municipais, pois creo que o menos que se pode facer cando fan unha actuación en beneficio de todos os veciños de Betanzos, cando menos invitalos a uns pinchos. Agora sí. Sí. É o que lle digo abertamente, que igual que se paga uns cuantos, outros moitos non. E é o que vimos cuestionando, e cuestionan tamén os funcionarios municipais. Non vou enredar, porque son as 10:30, e xa fomos ao 2001 e tampouco ten xeito. Sí. Pero... Ben, señor secretario, punto siguiente.